Os seus ollos vían como nunca. Pensarían que estaba agochado nun faiado, mais a súa ollada estaba ceiba. A toda presa andaba para filmar a calor específica da humanidade antes de que chegase o terror cos seus caíños. Esa é a fonte da súa lendaria enerxía, a enerxía de Isaac. Algúns confúndena coa nostalgia, mas non. É a calor específica da humanidade. O golpe das armas que instauraron un estado criminal en España tiña por obxecto o espolio da esperanza para sempre. Tamén Sargadelos era memoria histórica e había que recuperalo, pero había máis cousas. Había o Museo Carlos Maside dos artistas comprometidos con Galicia. Había que facer un editorial Xordo Castro que en efecto recuperara a memoria histórica. Isaac tiña 11 anos cando se proclamou a República, pois naceu en Santiago, na Casa da Tumbona, o 22 de agosto de 1920. En 1936, con 15 anos de idade, implicouse na campaña a favor do Estatuto da Autonomía de Galicia. No taller de Díaz Valiño realizouse toda a propaganda do plebiscito. Camilo fixo un cartel e Isaac 4, 3 asinados co pseudónimo Xalo e outro co seu propio nome. Castelao, que andaba tan atarefado coa campaña plebiscitaria, non tiña tempo de compoñelos, así que lle dou uns dibuxos e as instruccións precisas e díxolle: Isaíño, faimos ti. E un día Isaac discutiu iradamente co seu pai, con Castelao e con Ánxel Casal, os que acusou de demasiado culturalistas e pouco comprometidos coa restauración política de Galicia, e díxolles: claro, vostedes os galeguistas son así porque son uns reaccionarios. Camilo Díaz Valiño foi inmolado e o seu cadáver apareceu xunto ao do estudante de medicina, o rianxeiro Sisto Aguirre, en Palas de Rei. Avisados polo doutor Puente Castro de que as vidas de Antonia, a nai, e Chita, a irmá, pero sobre todo a de Isaac corrían perigo, refuxiáronse na Coruña. Isaac na casa do seu tío Indalecio, na praza de Pontevedra, onde estivo agachado medio ano sen saír á rúa. Con 16 anos acabados de cumprir, Isaac perdeu-no todo. Derrubábanse as utopías republicanas e autonomistas e pasou de ser un neno educado nos valores republicanos a un adolescente baixo sospeita durante a guerra e a posguerra. A maior parte dos amigos de Camilo Díaz Valiño foron asasinados, encarcerados ou obrigados a exiliarse. Coitei moi pouco. O aparato este que teño me funciona moi ben, en cambio, co teléfono. Pero para escoitar as cousas, oigo todas as cousas, non? Este dixo: vamos a ponerle un telegrama al caudillo que diga que de aquí salió un tal. Entonces Benito Ferreiro, que estaba a meu lado, estaba amarrado por min e por outro, dixo: me vou a mexar. Esta é a cousa. E nós tirando dele, Benito, calla, Benito nada, non me vou a mexar. Benito Ferreiro, o día siguiente, foi chamado polo gobernador. Trujillo, claro, Trujillo. Entonces el gobernador le enseñó un retrato de Franco y le dijo: ¿sabe usted quién es? Este retrato que corresponde. Sí, el jefe del Estado le dijo: sí, esta es la persona que cuando se habla de él a usted le trae ganas de mear. Bueno, non pasou nada. Non pasou nada.
meu país. Nas noites de invernia dibuxa a súa agonía nun vello e nun rapaz. O meu país, Belén de Maruxías, agarda novos días marchando devagar. Polas tornas e heredanzas nacemos unha esperanza no porvir de unha flor